ha fichado per CRI dita intervención. O sea que con plan existente non se podería realizar. A aprobación provisional da Xunta de Goberno Local de hoxe debese a que os plans especiais teñen que ser sometidos a informe preceptivo da Dirección Xeral de Ordenación do Territorio e Urbanismo da Consellería de Medio Ambiente. Agora, como antes decía, debemos remitirlle este informe a Dirección Xeral e despois veirá a aprobación definitiva que terá que ser levada a pleno. A Xunta de Galicia presenta un proxecto para ser tramitado mediante Lei 3 e é preceptivo que o Concello emita un informe, neste caso favorable ou desfavorable, neste caso favorable, para a levar a cabo a execución de dito proxecto mediante dita Lei 3/2016, coñecida como Lei de Urxencia. ¿No? Por tanto, damos cumplimento o que son as nosas obrigas que les presentaron o proxecto. Ese proxecto estivo en exposición pública, se presentan alegacións e mediante este informe nos contestamos esas alegacións e por outro lado damos, neste caso, o visto bo a dito proxecto. Por tanto, agora trasladaremos ese visto bo a Xunta de Galicia para que inicie os trámites mediante a Lei 3 para a execución do proxecto da estación que actualmente teñen imposibilidade para levar a cabo o que ese seguimento de maneira rigurosa e ademais tendo en conta. E vostedes o recordarán, creo que fai mes e medio, cando hubo un encontro entre tres ministerios, creo que foi o Ministerio de Educación, Ministerio de Sanidade, Ministerio de Interior, e incrementan as obrigas de seguimento, cosa que eu aplaudo, porque, repito, hai que tratar de loitar contra esa data. Pero ese incremento das exigencias fai que, incluso tendo dúas persoas, os recursos fosen escasos para ser riguroso, porque se mañan temos unha desgracia, quero dicir, non habría constancia, en este caso hai constancia de que nos actualmente temos esa imposibilidade. ¿No? Por lo tanto, a espera de poder disponer de máis efectivos e de que se incorporen as persoas que están de baixa o que nos van saber a Policía Local é que non se poderá cumplimento o que son as exigencias actuais. Por lo tanto, nos